Décima xornada de retos na preferente. O Puebla visita o campo do Burela, o Cidade de Ribeira fará o propio ante o Dubra e o Dumbría recibe ao Maniños. Todos co obxectivo de facerse cos 3 puntos. Nova fin de semana, nova xornada de preferente. O Grupo 1 regresa con moita emoción para os equipos da comarca e da Costa da Morte. O Puebla precisa gañar para ascender posicións na táboa e medirase o Burela para conseguilo. O Dumbría regresa ao seu feudo onde se enfrontará o Cultural Maniños, mentres que o Cidade de Ribeira visita o Dubra. O Puebla afronta esta 10ª xornada de competición no 8º lugar da táboa, ao sumar 13 puntos despois de 3 triunfos, 4 empates e 2 derrotas. O seu último partido non deixou boas sensacións no equipo, xa que o Dumbría tomou alta por un claro 1-3. Agora os pobrenses collerán a estrada para viaxar a Tamarosa, onde se medirán o Burela, 7º clasificado, que ven de empatar co Miño. Tan só 2 puntos separan os dous equipos, polo que se os de Chofri vencen a domicilio ascenderán postos na clasificación. Este domingo a partir das 4:30 da tarde, Burela e Puebla veránse as caras sobre o verde da Marosa. O Dumbría quere prolongar a súa xeira de vitoria sumando a segunda seguida para chegarse aos postos altos da táboa. Os da Costa da Morte son décimos ao ter 12 puntos e veñen de impoñerse nun gran encontro ao Puebla. Esta fin de semana regresan ao seu feudo ao Conco, onde terán a visita do Cultural Maniños, 16º clasificado. Os de Fene ocupan posto de descenso e teñen que puntuar para abandonalos. Na última xornada arrabuñaron un punto ante o Valdo de Arón e irán a plantar cara ao Dumbría. O conxunto da Costa da Morte e o Cultural Maniños mídense o domingo ás 4 da tarde no Conco. E un Cidade de Ribeira en racha quere emplear a súa boa xeira esta fin de semana. Os banquiazuis, 11º, colleron 4 puntos de marxe coa zona perigosa, logo de remontar na casa ante o Sigüeiro para mandar por 3-2 e facerse con 3 importantes puntos. Este domingo os de Manuel Ángel Pena mídense a un rival directo pola permanencia, o Dubra. Os do Val non arrancaron con bo pé a campaña e son últimos, aínda que no seu último encontro empataron co líder, o Órdenes. Os ribeirenses deberán amosar unha versión moi seria para sacar algo positivo do Juan Baleato. Dubra e Cidade de Ribeira xogan este domingo a partir das 12 do mediodía.